Ola, que tal? Son Julio Prada Rodríguez, son profesor de Historia Contemporánea na Facultade de Historia no campus de Ourense. Entre as materias que teño asignadas no grao de Xeografía e Historia está a de Historia Contemporánea de España, que se imparte no segundo cuadrimestre do terceiro curso e que, na que se integra esta proposta didáctica que vos vou a presentar e que desenvolvemos dentro do que é o apartado práctico da materia. Bueno, o obxectivo principal desta práctica é que o alumnado tome contacto cunha fonte histórica, neste caso relativamente complexa de traballar e que, dende mediados dos anos 90, tense convertido nunha das fontes principais para o estudo da represión franquista, pero tamén para abordar outros períodos históricos nos que a xurisdicción de guerra tivo un grande protagonismo, como por exemplo acontece nos estertores da ditadura de Primo de Rivera e sobre todo en momentos puntuais da Segunda República, como foron en particular os acontecementos revolucionarios de outubro de 1934. Tamén pretendemos con esta práctica un primeiro achegamento a un instrumento de clasificación e de tratamento da información, cal son as bases de datos, para o cal o que imos empregar é unha base de datos moi sinxela en formato Access, aínda que cun elevado número de campos co que pretendemos que o alumnado tome contacto co tratamento en profundidade da información recollida dende un punto de vista cuantitativo. O que son as competencias do grao de Historia que avaliamos con esta modalidade de traballo tutelado, pois son varias, entre elas, por exemplo, a CT9, que é o de traballo en equipo en diversos contextos, a CG3, que, contempla obter outras habilidades específicas necesarias para rexistrar, analizar e interpretar a información relevante de índole xeográfica e histórica, a competencia transversal número 11, que é a capacidade de aprendizaxe autónoma, por exemplo. Estas son, de algún xeito, as competencias asociadas á nosa materia, esta práctica, pero tamén traballamos nela con outros aspectos relacionados con outras materias do grao. Por un exemplo, a CG4, que é desenvolver as destrezas asociadas á elaboración, á transmisión e á xestión do saber e saber facer adquirido, así como que son os resultados do seu razonamento crítico, ou a competencia transversal número 3, que é a capacidade de organización e planificación, ou finalmente a competencia transversal número 5, que é a capacidade de xestión da información e o coñecemento, e de aí esa práctica coa base de datos a que me refería. O que serían os resultados da aprendizaxe que traballamos fundamentalmente abrangue dous grandes aspectos. En primeiro lugar, o que sería o relativo á conciencia crítica da relación entre os acontecementos e os procesos actuais do pasado e, sobre todo, o da análise e valoración dos conceptos aprendidos a partires do uso de fontes históricas, neste caso sumarios militares, e das diferentes interpretacións historiográficas. En canto á planificación docente, é unha actividade práctica que lle temos asignada un total de 35 horas de traballo, das cales un mínimo de 5 están previstas para traballo na aula e outras 30 serían de traballo autónomo por parte do alumnado fora da mesma, que penso que, de algún xeito permite visibilizar a importancia que lle damos ao conxunto da aprendizaxe desta materia, xa que supón arredor dun 23%
do total das 150 horas que require a preparación do conxunto da materia. Bueno, de xeito moi esquemático, a metodoloxía docente pola que optamos é un pouco a de asumir fundamentalmente o papel de guía no proceso de aprendizaxe do alumnado. En primeiro lugar, pois proporcionando unhas directrices básicas acerca do que pretendemos con esta práctica. En segundo lugar, pois repartindo, asignando o traballo por grupos, aínda que tamén compre decir que ofrecemos o que é a posibilidade de facela de xeito individual para aqueles casos, sobre todo do alumnado semipresencial, co que conta o noso grado e que poda ter algunha dificultade para traballar en grupo, aínda que, bueno, non é algo que adoite presentar demasiados problemas. En terceiro lugar, pois tamén facilitamos unha copia digitalizada dos sumarios co que vai a traballar cada grupo e tamén da base de datos para realizar o emborcado cuantitativo. Bueno, e finalmente o noso papel é tamén fundamental nun punto, como decía, dada a relativa complexidade da fonte, que é proporcionar unhas directrices metodolóxicas básicas a que, aspecto que normalmente dedicamos un mínimo de 2 horas desas 5 de traballo na aula porque consideramos que é necesario traballar unha serie de conceptos básicos relacionados coa xurisdicción de guerra e que son, o que son tamén as diferentes etapas dun sumario militar. Tendo en conta precisamente esta cuestión, o que tentarei será sintetizar nuns minutos o que é o fundamental destes conceptos e destas etapas que, como digo, normalmente na aula supoñen alrededor desas 2 horas. Eu creo que, en primeiro lugar, para unha adecuada realización desta práctica é necesario situar, sequera brevemente, o contexto no cal se vai a producir o recurso á xurisdicción de guerra, neste caso, se o período que nos interesa é o da guerra civil, o que é ese recurso por parte dos sublevados en xullo do 36. Pero isto require, en primeiro termo, que o alumnado comprenda o que é o concepto de xurisdicción de guerra e, sobre todo, que parta tamén da base de que o seu uso a altura de xullo de 1936 non constituía ningunha novidade. Conviría recordar, por exemplo, en este punto, tendo en conta que xa sería unha cuestión tratada en temas anteriores, a importancia da Lei Constitutiva do Exército de novembro de 1878, que atribuía ao Exército o soster a independencia da patria e o que é máis importante para nós, defendela dos seus inimigos externos e internos, o cal vai a supoñer, xa supuso dende aquel momento, a extensión da xurisdicción castrense a comportamentos políticos da sociedade civil, mesmo sin necesidade de que estivese declarado o estado de guerra como vai acontecer a partir de xullo do 36. Ou recordar tamén a importancia da Lei de Xurisdiccións, da cal tamén se fala na unidade didáctica da crise da restauración do mes de marzo de 1906, pola que os delitos de rebelión e de as insurias contra os símbolos da nación ou contra o exército pasan a depender da xusticia militar. Ou, por exemplo, como antes tamén apuntaba, o uso sistemático desta xurisdicción de guerra no contexto deses acontecementos revolucionarios de outubro de 1934, por certo, cun mecanismo moi similar ao que se vai a empregar a partir de xullo de 1936. Comprendido este concepto e esta idea do uso recorrente dende o século XIX, habería que recordar naturalmente o que é o contexto do golpe de Estado e, en particular, o que queremos é traballar no ámbito galego a asunción por parte dos sublevados de que este golpe de Estado vai a topar unha forte resistencia que vai a exixir a declaración do estado de guerra como punto de partida para o uso dunha violencia extrema de carácter instrumental que permita desarticular esa resistencia.
E neste contexto, precisamente, no que o alumnado debe comprender que cobra sentido o que é o recurso á xurisdición de guerra xa dende o primeiro momento, no caso de Galicia, dende o 20 de xullo de 1936. Pero tamén é preciso entender que, de seguida, o que é o fracaso do golpe de Estado e a súa transformación en guerra civil van a mudar radicalmente este escenario inicial, co cal pois asistimos ao que é o tránsito entre unha operación, se se quere, involucionista, de alcance máis ou menos limitado e transitorio, o que sería a imposición dun proxecto contrarrevolucionario e restaurador con aspiracións de continuidade no tempo, o cal a súa vez exixe articulación dun sistema represivo global, pois que aquí está sintetizado neste gráfico, dentro do cal a represión física e como parte dela o que é o recurso á represión xudicial, os consellos de guerra, é dicir, a xurisdición militar, é un instrumento máis para a imposición deste proxecto. Ben, unha vez que temos situado o alumnado pois dentro deste contexto, tamén é preciso que se comprenda e se traballe sequera brevemente co que é o papel dos diferentes bandos polos cales se declara o estado de guerra e que son os que someten ao procedemento sumarísimo toda unha serie de comportamentos previstos no Código de Xusticia Militar. Aquí temos, pois, por exemplo, no caso de Ourense, pois a súa publicación do bando no Boletín Oficial do Estado, o máis coñecido do bando da Xunta de Defensa Nacional do 27 de xullo, por o que se extendía esta xurisdición. Estes documentos que os proporcionamos, ou ben estes, ben de outras localidades, debería insistirse como primeiro paso no que é a ilegalidade desta declaración do estado de guerra por parte das autoridades militares, porque a propia Constitución de 1931 establecía no seu artigo 42 pois que toda unha serie de dereitos e garantías, como por exemplo o habeas corpus, ou a liberdade de circulación, a inviolabilidade do domicilio, a prohibición da censura previa, ou o recoñecemento dos dereitos de reunión, de asociación, de sindicación, pois todos estes e outros só podían ser suspendidos total ou parcialmente, en todo ou en parte, do territorio do Estado español mediante un decreto do goberno e en casos nos que este considerase de inminente gravidade para a seguridade do Estado. Pois como vos digo, normalmente traballamos con estes dous, pois no caso de Galicia, o bando do 20 de xullo, que declara pois o estado de guerra nas principais cidades de Galicia e que, pois tamén debe darse a posibilidade de que, traballando con varios, se vexa a diferente redacción que tiveron dependendo de cada territorio. De feito, por exemplo, este do caso de Ourense é prácticamente calcado, prácticamente o mesmo que se utilizou en outubro de 1934 e difire bastante no que é a redacción, aínda que non no seu espírito, do que se publica, pois, por exemplo, na Coruña, na sede da División Orgánica por parte do coronel pois Cánovas Lacruz, que quen o declara. E logo, como decía, pois a extensión ao todo o territorio do Estado, como se ve aquí no artigo 1º, no bando da Xunta de Defensa Nacional, e a importancia pois deste artigo 4, segundo o cal, pois serán xulgados por procedemento sumarísimo todos os delitos comprendidos nos títulos 5º, 6º, 7º e 8º do Código de Xusticia Militar. Pois, en esencia, o que acontece é que estes bandos deixan en suspenso numerosos dereitos constitucionais e liberdades públicas, ademais de autorizar as forzas encargadas do mantemento da orde para disolver por a forza os grupos de máis de 3 persoas que non se separasen ao primeiro aviso, pois tamén permiten, por exemplo, disparar sen previo aviso sobre quen se atopase en lugares estratégicos ou fose sorprendido executando
actos de violencia. Por suposto, pasaba o que a competencia da xurisdicción militar toda unha serie amplísima de comportamentos que ían dende desobedecer as ordes das tropas, realizar calquer acto de resistencia, celebrar xuntanzas ou manifestacións non autorizadas, atentar o que decían os bandos contra a liberdade de traballo en referencia ao que era a declaración de folga, estar en posesión de armas de fogo, de explosivos ou de outros materiales susceptibles de seren empregados para actividades de resistencia ou para causar incendios ou estragos, tamén perturbar as comunicacións aos servicios públicos, proferir berros subversivos, inxurias ao réximen, ás autoridades, etc. Bueno, na práctica do que se trata nesta fase é que o alumnado comprenda que a raíz da sublevación prácticamente todos os comportamentos susceptibles de ter unha trascendencia de tipo social ou sociopolítico van a caer de cheo dentro do ámbito da xurisdicción de guerra e que, bueno, pois na maioría dos casos para a tramitación dun proceso militar vaise realizar por a fórmula do procedemento sumarísimo. Hai outras, o procedemento ordinario ou sumarísimo de urxencia, pero a fórmula por excelencia é a do procedemento sumarísimo, no cal o que son as garantías procesuais e especialmente no relativo á admisión de probas solicitadas pola defensa prácticamente desaparecía en favor da rapidez e da exemplaridade do procedemento. Eu penso que non é necesario entrar en moito detalle na diferente normativa que regula estes consellos de guerra e que están as normas básicas, este decreto número 64 do 25 de agosto, o decreto 79 de 31 de agosto e o 42 de 24 de outubro, todos eles do ano 36, pero, bueno, ás veces tamén lle facilitamos esta documentación para que aqueles alumnos e alumnas máis interesados en esta cuestión por si queren profundar máis en detalle nestes trámites. Bueno, a partir deste momento e xa establecido este contexto xeral, comprendido que en esencia a xurisdicción de guerra e a importancia dos bandos por o que se declaraba o estado de guerra, chega o momento no cal o alumnado xa na aula debe traballar en grupos cos sumarios que lle adxudicamos e é aquí, bueno, onde en principio o noso papel deberá quedar limitado a resolver as dúbidas que vayan surdindo a partir do manexo da diferente documentación que conforma o sumario. O primeiro dos entregables que lles pedimos e que lle temos en conta para a avaliación vai a ser precisamente o de que elaboren un esquema do proceso penal militar que na súa formulación máis completa quedaría un pouco como imos a ver nas seguintes diapositivas. Así, bueno, o primeiro paso será comprender que un proceso de carácter militar ou castrense podía incoarse por múltiples vías. Podía ser, por exemplo, un atestado de calquera forza de seguridade, é dicir, da policía, da garda civil, da garda de asalto, polo parte dun soldado ou dun oficial, por denuncia, naturalmente, de particulares, porque unha instancia xudicial ordinaria, é dicir, un xuíz ordinario sin IVA directamente na xurisdicción de guerra ou por orde directa dos gobernadores militares. Isto é o que determina unha orde de proceder que é a que vai a chegar ao xuíz de instrucción militar. Aquí nesta diapositiva, por exemplo, temos algúns documentos que aparecen en diferentes sumarios con diversos exemplos que van dende, que sei eu, unha incoación a partir dun documento do Estado Maior da Agrupación Espacial de Coste do Goberno Militar de Ferrol, pasando por a Comisaría de Investigación e Vixilancia da Coruña, un atestado da Garda Civil, mesmo un parte da Casa de Socorro cando se atende a un ferido de bala e están obrigados a dar parte ás autoridades militares,
ou dun comandante dun batallón de minadores, etcétera, etcétera. Bueno, calquera que fose a causa do seu inicio, inmediatamente o que se puña en marcha era un proceso inquisitorial no que toda unha serie de instancias, pois garda civís, policías, párrocos, alcaldes, os delegados gobernativos, as diferentes delegacións de Falanxe a nivel local, pois os veciños, os propios inculpados, pois o que van a facer é deixar a súa particular pegada no sumario do que é a interpretación da actuación tanto anterior como coetánea ou posterior á sublevación dos acusados mediante os máis diversos instrumentos probatorios. Aquí tedes exemplos deste tipo de informes testemuñas procedentes de diferentes instancias, pero tamén das propias declaracións dos encartados, do que son por exemplo, antecedentes penais, certificados, documentos administrativos, artigos de xornais e, por exemplo, participaban na prensa na etapa republicana ou anterior, e con toda esta documentación se vai incorporando a peza sumarial ata que este sumario se considera concluso, incluindo os propios escritos de defensa dos encartados que podan ir elevando o xuízo instructor mesmo antes de que se chega a etapa do nomeamento de defensor, como veremos. Bueno, o que é neste período de instrucción podémonos atopar nos sumarios con toda clase de documentación, o sea, do máis diverso, e que aquí vedes, por exemplo, dende cartas, hai moita abundancia neles, pero tamén planos, axendas, xornais, salvoconductos, incluso hai sumarios que conservan balas que se lle incautaron aos acusados, documentación relativa a partidos políticos e a guerrillas, como é, por exemplo, esta, etcétera, etcétera, etcétera. Bueno, chegados a este punto, como parte desa segunda fase do esquema, o instructor redactaba un resumo do actuado e decidía se decretaba ou non o procesamento do encartado ou encartados e se este continuaba en prisión provisional. En caso de que considerase que o encartado non debía ser procesado, este pasaba inmediatamente a disposición do gobernador civil en calidade de detido gobernativo, é dicir, aínda que non pesase sobre el ningunha acusación, ningún procesamento formal, non saía do cárcere, senón que era a autoridade gobernativa que decidía sobre a súa posta en liberdade. Bueno, a continuación, o instructor elevaba todos estes autos ao auditor militar, que é a figura máis complexa porque difire dun proceso ordinario e é a que presenta normalmente por alumnado maiores problemas de interpretación, sobre todo por as grandes atribucións que ten, porque, para empezar, nesta fase do sumario, é o auditor quen decide se é preciso a práctica de novas dilixencias, se debe decretarse o sobresemento ou o arquivo das actuacións, ou ben se estas deben ser elevadas ao Consello de Guerra. Bueno, neste último caso, mediante unha providencia, procedíase ao nomeamento dun fiscal e dun defensor, este último que era designado polo procesado, pero entre unha listaxe de militares que normalmente nin coñecía ningún deles e, sobre todo, ningún deles tiña, a diferencia do fiscal, ningún tipo de preparación xurídica. Bueno, unha vez culminadas todas estas dilixencias, o Consello de Guerra podía optar por fixar a hora e o día para a vista. En este suposto era cando se expuñan os autos tanto fiscal como defensor para que eles tomasen as notas que precisaban para o seu escrito de acusación ou o seu escrito de defensa, respectivamente. A continuación se devolvían as actuacións ao instructor para que resolvese ou non
sobre a aceptación das testimuñas de descargo que podía propoñer a defensa. A continuación, remitise novamente todo o actuado á auditoría, propuxese, por exemplo, a súa competencia por declinatoria ou o sobresemento ou a remisión a esta instancia para que continuase o proceso polos trámites, como decía antes, do procedemento sumarísimo. Tamén, como apuntaba, o auditor podía ordenar que se practicasen novas probas e, a súa vez, propoñer o arquivo ou o sobresemento ou tamén, se o consideraba que se requerían máis trámites, que debería continuar o sumario antes de que se procedese á celebración do Consello de Guerra. Outro elemento que tamén distorsiona a imaxe que o alumnado poda ter normalmente sobre o que é o procedemento, un procedemento penal ordinario, e o papel que ten nesta fase tamén o que é a máxima autoridade da división orgánico, xeneral xefe o mando da mesma, porque a este corresponde en última instancia a última palabra respecto do que lle propón o seu auditor de guerra, aínda que pois casi supostos extraordinarios nos que discrepa o xeneral do seu auditor, dado que o auditor realmente é o técnico xurídico en todo este procedemento. Bueno, a continuación, nesta fase, o que é o fiscal pois redacta as súas conclusións provisorias que podían ser ou non contestadas pola defensa antes do Consello de Guerra. Unha vez que pois, se decidía a continuación deste, se fixaba o que era a data da celebración deste Consello de Guerra e cal ia ser a composición do tribunal que ia xulgar pois, os procesados. Nas seguintes diapositivas, pois, por exemplo, tedes pois aí uns exemplos de documentación coa que traballamos na aula e na que se poden ver reflectidas todas estas fases. Aquí tedes, por exemplo, o inicio do resumo do instructor nun destes procesos. Aquí están pois dous exemplos dun auto de procesamento e dunha notificación do mesmo aos procesados, o que é a indagatoria, é dicir, a declaración que se lle toma a os que acaban de ser procesados, preguntando sobre os aspectos esenciais que interesan para o sumario, ou o que é, pois, logo a designación do defensor e a aceptación do defensor nomeado polo acusado, o escrito de elevación do sumario ao auditor de guerra, a elevación a plenario do sumario, pois, apenas máis que este documento, como vedes asinado polo auditor de guerra, no que pois yo manda o xeneral xefe para que, como decía antes, este resolva sobre o que é a continuidade do proceso e, bueno, pois un exemplo de conclusións do fiscal ou un escrito de defensa elaborado por un destes defensores. Bueno, chegados o que é o acto de Consello de Guerra, pois na práctica, como se pode ver na documentación, pois normalmente o que é o trámite do xuízo reducíase a uns poucos actos. Interviñan algunhas testemuñas, se era o caso, e se eran admitidas por o tribunal, se leía o resumo do actuado por parte do instructor, se leía o informe seguido da petición de condena definitiva por parte do fiscal, se leían os escritos de defensa e, bueno, pois se lle daba a posibilidade normalmente, cando se lles daba aos acusados, de que intervisen finalmente. De feito, se o número de acusados non era moi elevado, normalmente o acto remataba en poucos minutos. E, bueno, por último, pois o tribunal se reunía en sesión secreta para deliberar e editar sentenza. Na documentación que se lles proporciona dos sumarios, completa, como digo, pois chegada a sentenza, pois se ve moi ben que teñen unha fórmula pois calcada, prácticamente todas elas, sempre en principian cun encabezamento
no que se alude ao lugar da celebración do Consello de Guerra, a data, quen compuña o tribunal, os datos de filiación do acusado e que, pois dá paso ao que se chama o primeiro resultando, no que se recollen os antecedentes do acusado e os feitos do que se acusa e logo, pois veñen os seguintes resultandos e considerandos nos que queda fixado o delito. Finalmente, como vedes no esquema, se dicta sentenza que pode ser absolutoria, suposto no cal pois vai acompañada do sobresemento e arquivo das actuacións. Como decía na fase anterior, isto non supuña a inmediata liberdade do reo, senón o seu pase a disposición gobernativa, ou ben esta podía ser condenatoria. No caso de que fose condenatoria, pois puñan ben penas de cárcere ou a pena de morte. Inmediatamente despois se notificaba a sentenza ao fiscal, ao defensor e ao procesado si se elevaban os autos ao auditor de guerra, que podía ratificar ou disentir da sentenza, pasando logo ao xeneral ao mando, como decía, da 8ª división, e aquí vemos novamente esa complexidade do papel destas figuras, porque en caso de que o auditor discrepase do fallo do Consello de Guerra ou o xeneral xefe da división discrepase ben tamén do Consello, ben do seu auditor, os autos tiñan que ser elevados ao Alto Tribunal de Xustiza Militar de Valladolid, que era quen casaba definitivamente a sentenza. No caso de que a sentenza fose de morte, se requiría ese clásico enterado que se decía da máxima autoridade militar do Estado. Esta facultade vai a recaer pois en Franco a partir do seu nomeamento como xefe do Estado e Xeneralísimo dos Exércitos o 1 de outubro de 1936. Unha vez que se recibía a comunicación ben do indulto da pena de morte co cal se lle aplicaba inmediatamente inferior en grao, que era a pena de reclusión perpetua e, por tanto, se decretaba o ingreso nunha prisión central do reo, ou ben se daba o enterado, pois comezaba o que eran pois as dilixencias de execución, que, principiaban coa comunicación aos gobernadores militares das provincias nas que estaban domiciliados os condenados para que designasen a un xuíz a efectos de notificación, execución da pena e de todos os trámites que levaba consigo. A véspera da data fixada da execución, o director da prisión na que estaba o condenado recibía pois un lacónico oficio da comandancia ao goberno militar no que se ordenaba o traslado dos condenados para a súa entrada en capela como paso previo para a súa execución. Como no caso anterior, pois nestas diapositivas tedes exemplos de todos estos que vos acabo de comentar e que tedes, por exemplo, dous formatos dunha acta de celebración do Consello de Guerra, esta que é a máis común ao principio e logo incluso esta máis característica dos anos 40, que se recolle mesmo un formulario pois estándar ou tipo. Un exemplo de sentenza, como vedes, pois o que vos decía, ese encabezamento onde se celebra o Consello de Guerra, neste caso en Oviedo, a data, quen é o acusado, quen forma o Consello de Guerra, etc. Un exemplo destes documentos de conformidade coa sentenza do auditor de guerra é a inmediata tamén pois conformidade do propio xeneral xefe da división e pois este é un exemplo pois de documentación relativa a uns condenados a morte que empezan ou que dan principio a esas dilixencias de execución. Aí que está o oficio, neste caso, do goberno militar de Asturias, o que é o oficio director da prisión, a notificación da sentencia coa entrada en capilla, as dilixencias de enterramento e logo, finalmente, pois o que é un extracto da acta de difunción que se escribía no rexistro civil.
Aquí, en cambio, para o exemplo duns condenados a unha pena de cárcero, que era a folla de liquidación de condena que se introducía no seu expediente de penado co ingreso na prisión central. Este exemplo dun condenado a 30 anos, no que aquí, como vedes, se lle abona o tempo que levaba en prisión antes da celebración de xuízo e se ve que lle quedan por cumplir 29 anos, 10 meses e 6 días. Bueno, como vos apuntaba, o primeiro entregable que solicitábamos nesta práctica ao alumnado consistía na elaboración dun esquema no que deberían recollerse as diferentes fases polas que pasa un sumario incoado por a xurisdición de guerra e que debería ser algo, como vos decía, similar a isto que vos fun pasando, que é un elemento máis complexo, adaptado naturalmente ao sumario ou sumarios concretos cos que se traballe, porque, como é obvio, non a totalidade destes elementos que vos fun recollendo van a aparecer sempre de xeito indefectible en todos os sumarios. Tamén vos sinalaba que dentro dos obxectivos desta práctica estaba o que era proporcionar ao alumnado un primeiro achegamento ás bases de datos en tanto que instrumento de clasificación e tratamento da información. Para isto, a medida que van traballando co sumario, deben ir completando os diferentes campos da base de datos que lle proporcionamos e que, como vos decía, é unha base de datos longa. Aquí tedes, por exemplo, o baleirado dun sumario concreto, esta causa 122/1936, e na que se recollen aspectos como a fonte, o número de orde que ten no arquivo, quen é a autoridade que eleva o documento mediante o cal o comandante militar dicta a orde de proceder. Neste caso, como vedes, pon Garda Civil porque se realiza a través dun atestado realizado pola Garda Civil, o nome e apelidos dos inculpados, o sexo, o estado civil, a idade, a profesión, a súa veciñanza, o concello e a provincia ao que pertencen. Recollemos isto porque é interesante, aínda que non para traballar con isto, pero cando se traballa cun baleirado sistemático, se, por exemplo, se trata dun home ou dunha muller que emigraron e, por tanto, son retornados de América, un dato moi interesante para ver todo este papel dinamizador que teñen os emigrantes nos anos 30 e finais dos anos 20 nas nosas aldeas, cal era a súa afiliación social, é dicir, se estaban afiliados a un sindicato, que cargo podían ter nestes, se de simples afiliados ou de dirixentes, se tiñan unha afiliación política determinada, por exemplo, de izquierda republicana, que cargo político tiñan, aquí non aparece determinado, pero sí a figura de dirixente, se eran un cargo local, por exemplo, neste caso, un alcalde, se estaba fuxido no momento de incoación dos autos, por exemplo, este é o caso, se estaba morto no momento en que se incoan os autos ou ben ao longo do sumario, se fora recrutado do exército, datos moi interesantes para outro tipo de cuestións, a data dos feitos, neste caso o 20 de xullo do 36, se foi detido ou se presentou el mesmo ou foi nun momento determinado declarado rebelde porque non o puderon coller, por exemplo, a data de detención ou de presentación, se foi inculpado, naturalmente se é unha causa militar todos serán inculpados, pero non todos eles, como aquí vedes, procesados, a data de procesamento, que tipo de informes pode haber, quen é o instructor ou instructores, o presidente do Consello de Guerra, o defensor, o fiscal, cal é a petición fiscal, a data da sentenza, o feito punible concreto do que se acusa os encartados e o delito concreto a que dá lugar este feito punible, que circunstancias modificativas da pena aparece na sentenza, cal é a pena concreta, aquí vedes dende sobresemento hasta casos que nos aparecen de descoñecidos que se evaporan dos sumarios, penas de cárcere, se no caso de tratarse dunha pena de morte foi ou non conmutada, a data e o lugar de execución,
a duración no caso das penas de cárcere, a da reclusión perpetua, ou cal é a instancia definitiva, se o Consello de Guerra ou o auditor, por exemplo, con ou sin Consello de Guerra. No caso das penas definitivas, que serían cando pois unha pena de morte conmutada por outras, o lugar de cumprimento, que non sempre aparece da sentenza, a data de excarcelación, e logo tamén temos pois unha serie de campos para clasificar as causas que poden ser moi útiles para ver diversos aspectos que aparecen na mesma. Bueno, tamén lles pedíamos pois que elaborasen unhas pequenas conclusións sobre a utilidade dos sumarios militares como fonte historiográfica, incluindo tamén neste caso unha opinión persoal sobre o que son as vantaxas e inconvenientes da práctica que lles propoñemos e cales son as dificultades que atoparon para a realización da mesma, o cal nos pode servir pois para intentar para futuras edicións deste tipo de práctica ir modificando tamén o noso plantexamento. Tamén pretendemos, pois, por exemplo, que reflexionen sobre cuestións como se eses informes que vimos transmiten ou non unha imaxe real da actuación dos encartados, cales son as posibilidades reais de defensa destes, se realmente hai igualdade de partes neste proceso, bueno, etcétera, etcétera. E, bueno, finalmente, xa para rematar, en canto a avaliación, pois empregamos diferentes rúbricas nas que non vou entrar polo miúdo, pero nas que, bueno, pois ademais de todas estas cuestións que vos fun sintetizando, tamén avaliamos pois outras relacionadas, por exemplo, coa participación, coa asunción de responsabilidades e a integración no grupo, se hai un formato correcto de entrega dos materiais e se cumpren ou non os prazos de entrega, se o baleirado se realiza conforme as pautas que lle suministramos, se hai un manexo correcto das fontes de información, se as conclusións corresponden aos parámetros pois fixados, é dicir, se teñen unha extensión axeitada, se hai unha claridade na exposición da problemática que representan, se usan correctamente as citas ou as referencias, se empregan ou non bibliografía complementaria, etcétera, etcétera, etcétera. Bueno, pois pola miña banda nada máis, así que moitas grazas pola vosa escoita.